Buenas noches, señora alcaldesa, doña María Gaimunde, señor obispo, don Fernando García Cadiñanos, don José Manuel Mirelles, director de Turismo de Galicia, nuestro pregonero en el día de hoy, don Anxo Rodríguez, pregonero en el interior, don Juan Manuel Basoa Rodríguez, párroco de la Unidad Pastoral de Villalba, don Carlos López, diputado provincial del área de Medio Ambiente, don Luis Pajón, alcalde de Ourol, miembros de la Corporación Municipal de Viveiro, don Fernando Iguacel, presidente de la Junta de Cofradías de Ferrol, antiguos pregoneros que hoy nos acompañan, representantes de las fuerzas del orden, señores párrocos, miembros de la Junta de Cofradías, miembros de las juntas de gobierno de las cofradías, hermandades y orden tercera franciscana, cofrades y demás presentes, gracias por vuestra asistencia. El pasado martes, la conferencia del reverendo Cándido Otero, delegado de Cofradía de la Diócesis, puso broche de oro al programa cultural y religioso Adral, antesala de nuestra Semana Santa. Un consolidado Adral que ha batido récord de asistencia y que este año ha tenido como plato fuerte los conciertos de Carlos Núñez que abarrotaron por 2 veces la iglesia de San Francisco. Es obligado también agradecer al Conservatorio de Música, a la Banda de Música Olandro, a la Coral Alborada, a la OPA de Viveiro y al Concello de Viveiro su desinteresada colaboración, sin la cual no habría sido posible desarrollar este programa que se prepara cada año para vivir nuestra pasión que hoy empieza. Hoy, tras esta intensa cuaresma, con la lectura del pregón, damos apertura oficial a la Semana Santa de Viveiro 2026. Después de meses de arduo trabajo de las cofradías y hermandades, Viveiro está preparado para conmemorar la pasión, muerte y resurrección de Jesús, como venimos haciendo desde el siglo XIII, en la que sigue siendo la más arraigada de nuestras tradiciones. Nuestra Semana Santa sigue creciendo año a año, con renovación de elementos, incorporación de nuevos pasos y, lugar más importante, por la implicación total de todo un pueblo. Nos llena de orgullo ver cómo jóvenes, grupos enteros de jóvenes, vienen a colaborar desinteresadamente con las cofradías, tanto en los trabajos previos como para participar en los desfiles procesionales. Ahora mismo, los cofradías vivarienses tienen verdaderos problemas para poder atender todas las peticiones para participar en nuestra Semana Santa. Seguiremos trabajando para que toda esta juventud se sienta orgullosa de la Semana Santa de Viveiro, de participar en ella y prepararlos para garantizar el relevo generacional. Si con ello, tal y como nos pidió don Cándido en su conferencia del pasado martes, también hacemos de primer anuncio, pues nos daremos por satisfechos. También desde la Junta de Cofradías seguimos trabajando para visualizar y preservar nuestra celebración en distintos ámbitos. La promoción con presencia en numerosas ferias de turismo y también en el encuentro de la Ciudad Europea de celebración de Semana Santa y Pascua celebrado en la ciudad portuguesa de Ovar. La conservación del patrimonio con la restauración de muchos enseres de las cofradías. Y a la espera del ansiado museo seguimos potenciando la exposición permanente del claustro de San Francisco. El pasado año, nuestro compañero de la Junta de Cofradías, Pipo Couceiro, atendió a casi 7.000 visitantes que recibieron información sobre Viveiro y su particular forma de celebrar la pasión, muerte y resurrección de Jesús. Seguiremos perseverando. Vamos a lo que nos ocupa, que no es otra cosa que la lectura del pregón. Para pregonar esta Semana Santa este año 2026, la Junta de Cofradías se ha decidido por nuestro apreciado don Anxo Rodríguez Méndez, en reconocimiento a su dilatada labor de 40 años en la televisión de Galicia, que culmina estos días con su jubilación. También para reconocer su implicación y la de su familia en nuestra Semana Santa. Para su presentación contamos, como viene siendo tradicional, con la presencia del pregonero del año anterior, el reverendo Juan Manuel Basoa Rodríguez, al cual agradecemos su presencia aquí, pues somos conocedores de su apretada agenda. Cedo la palabra a don Juan Manuel Basoa, que responderá a las excelencias de su pregonero mucho mejor que yo. Muchas gracias. Pues boas tardes a todos e a todas, señora alcaldesa, señor obispo, presidente da Xunta de Cofradías, amigo Pepe. Sinto terte metido nese embrollo esta mañá, que é que estuve a punto de non poder vir, pero estou aquí. E demais autoridades, cofrades, irmáns das distintas cofradías, amigos todos. O ano pasado, eu a estas alturas estaba como un flan. Hoxe, non.
O ano pasado tiven o honor de poder pregoar a nosa Semana Santa de Viveiro, a que sempre me sentirei unido e da que serei fiel defensor. Pero hoxe correspóndeme, como xa é costume no noso pobo, presentar o pregoeiro deste ano. Mirade, ao longo dos anos que estiven con vos, fun escoitando distintos pregoeiros que cos seus discursos foronnos facendo brilar. Algúns de vos estades aquí e recordo con agarimo e cariño. Escoitándoos, dinme conta de que a Semana Santa de Viveiro, ese ritual popular que foi capeando os máis diversos avatares da historia, é tan poliédrica nas súas interpretacións e é tal a pluralidade de enfoques desde onde podemos contemplar que nos permite vela renovada, actualizada e chea de vida en cada un dos seus pregoeiros. Pero sobre todo é tamén porque manifesta e mostra algo tan increíble e estremecedor como que o Fillo de Deus, que quixo compartir con nós a súa existencia e a súa historia, foi condenado a morte, crucificado e resucitou. Facemos memorial cada ano, é dicir, evocamos de novo, facemos actuales, e en palabras do noso obispo, don Fernando, na súa carta, que neste ano nos animaba a todos a vivir renovadamente estes días, recordábanos que a Semana Santa é moito máis que a posta en escena dun pasado. É a experiencia presente de un Deus que nos ama, que ama o mundo hasta o extremo de dar a súa vida. Polo tanto, a Semana Santa convírtese en escola de amor, de fe e de esperanza. E hoxe, quen nos vai facer vibrar e que nos vai facer memorial de todos eses acontecementos desde a súa experiencia é o noso amigo José Ángel Rodríguez Méndez, Anxo Rodríguez, que eu non sei se tú sabías que naciche un sábado santo. Bueno. Alá no ano 1961, 1 de abril, cando abriu os ollos por primeira vez o noso amigo Anxo Rodríguez, era un sábado santo. Se cadra un presaxio da unión vital con estes días santos. Cando me puxen en contacto con el para poder humanizar un pouco os fríos datos que normalmente aparecen sempre nos currículos, vale? Comenteille que me supoñía que como periodista non estaba afeito a que o entrevistase. E efectivamente non o estaba. Aínda que tivemos un diálogo moi agradable. Nesa conversa recoñecíame que ao longo dos seus anos de infancia os seus recordos céntranse nos seus estudios en Viveiro e na participación nos actos e nos oficios da Semana Santa máis ben vinculados, vencellados ás parroquias de Chavín, onde vivía a súa familia, e de Galdo, e os seus primeiros domingos de Ramos por aquelas terras do Val do Landro. Aos 15 anos, a súa familia trasládase a Viveiro, onde cursa o bacharelato, BUP e COU, algúns tamén o fixemos así, no Instituto de Viveiro, hoxe Vilar Ponte. E aquí, nese momento, ela nos contar como comeza a participar de forma activa nas procesións de Viveiro. Eu, nas miñas preguntas, acheguei unha que me parecía obvia, que era si foran os seus padres, a quen recordo con moito cariño como feligreses das nosas parroquias, activos e comprometidos, que nos o acompañaron nese inicio nas procesións. A súa resposta sorprendeume. Non foron os seus pais, foi a súa pandilla. Todos aqueles os que conocía xa do instituto participaban como portadores das distintas imaxes e desde entón o noso amigo Anxo queda vencellado, activa
e afectivamente á Semana Santa. Vinculado como cofrade da Piedade, confesoume algunha cousa que non penso contar, e continuando hoxe no seu legado, na súa filla, no seu irmão, nos seus soldados. Como todo xoven destas terras que quería ampliar estudios, emigra forzosamente e é na Universidade Complutense de Madrid, onde se licencia en Ciencias da Información, na promoción do 79 e 84, e donde se licencia en Ciencias Políticas na promoción 80 e 85. Como vedes, o rapaz non perdeu o tempo nos madriles. Adquiriu unha formación rica, amplia, profusa. O 1 de agosto do 85 comeza a súa carreira na Televisión de Galicia, onde desenvolve unha traxectoria destacada. Redactor e reporteiro durante moitos anos, director de informativos diarios de mediodía e tarde en diferentes etapas, director do programa Parlamento entre 2008 e 2010, desde 2010 responsable do programa Vivir o Mar, especializado en pesca e marisqueo. Neste sentido, realizou diversos reportaxes na nosa flota de celeiro, incluindo mareas completas no Gran Sol. A súa longa traxectoria como periodista e analista da sociedade, da política e dos problemas da nosa terra, como franco participante da Semana Santa, estou convencido de que nos vai deleitar cun pregón sincero, evocador, que vai fluir de un viveirense que sinte e palpita o unísono de cantos vivimos esta nosa Semana Santa, e que fixo un serio esforzo por buscar palabras fermosas e axeitadas para intentar contar o que moitas veces non se pode describir porque pertence a esa esfera do espiritual, dos sentimentos, dos recordos. Termino. Cedo a palabra a Anxo, que non só se sinte honrado de ter sido invitado a ser pregoeiro, sino que así me manifestou, sino que ademais rematábamos a nosa conversa parafraseando el o noso Señor Xesucristo. Síntese profeta na súa terra, e deso hase congratular toda a súa vida. Con vos, Anxo. Boas tardes, alcaldesa, señor obispo, Pepe, presidente da Xunta de Cofradías, amigos e amigas, veciños. Na televisión é moi importante axustarse aos tempos, e eu calculei que isto vai ser uns 35 minutos. Digo por se alguén empeza a mirar o reloj. Bueno, non estou seguro de onde yo dicir unha vez a Gerino Núñez que ser pregoeiro da Semana Santa de Viveiro é a maior honra que lle pode corresponder a un viveirense vivo. E aquí estou eu hoxe, honradísimo, abraiado, bastante nervioso, e a pesar dos esforzos do señor Basoa, na súa amable presentación, aínda intrigado respecto dos merecementos que pude ver en min a Xunta de Cofradías. No pregón do ano pasado, Xoán Basoa dixo, humilde, que el non é nin poeta nin tan sequera escritor, pero é sacerdote. Desde esa formación súa de sacerdote compuxo unha brillante peza alrededor da fe, da religión e da condición humana. E se el non é nin poeta nin tan sequera escritor, só sacerdote, eu non son nin poeta, nin escritor, nin tan sequera sacerdote. Profesionalmente, un modesto xornalista ao que lle quedan 3 telediarios para a xubilación. Literalmente, 3 telexornais. Que nos dedicamos a facer información de actualidade, que é o que veño facendo eu para me gañar a vida desde hai 40 anos, somos o que Moncho Pernas chamou historiadores de lo efímero. Creo que todos os que pasamos por aquí revisamos o que dixeron que nos precederon por non nos repetir ou a busca de inspiración.
As revistas Pregón e máis as intervencións dos pregoeiros apréndennos que é a Semana Santa según Viveiro, noutra afortunada expresión de pernas. E aínda que sexa por xornalista, por aí me vou mover eu os próximos minutos. Se non contei mal, eu fago o pregoeiro número 48 desde o primeiro que pronunciou en 1974 don Ramón Otero Pedrallo. Non houbo pregón nos anos 78, 79, 80, nin na pandemia, 2020 e 2021. 6 xuíces ou xuristas, 8 cregos, incluídos un bispo, un arcebispo e un cardeal. 6 profesores, 5 médicos, 4 enxeñeiros, 8 políticos, 3 abogados ou economistas, 3 xornalistas ou escritores, unha arqueóloga e un presentador de televisión, o meu incombustible Xosé Ramón Galloso. Por certo que Galloso, sorpresivamente para min, fixo o pregón máis curto de toda a serie. Cando diga na tele que houve un evento no que eu falei máis que Galloso non me van creer. 34 pregóns en castelán e 13 en galego, con este 14. 30 vivarienses, por suposto contando como vivarienses os veraneantes. Despois de escoitar aquí ao señor Luis de Carlos, non podería ser de outro xeito. E ollo, 41 homes, comigo 42 e só 6 mulleres. Eu supoño que a cousa irá nivelándose de aquí en diante, pero se cadra, alén dos pregóns, a Semana Santa de Viveiro ten unha conta pendente coa visibilización do papel da muller como portadora da tradición. Xa o apuntou Aurelia Balseiro no seu pregón post-pandemia de 2022. A revista Pregón preséntase hoxe explícitamente como órgano de propaganda da Xunta de Confrarías. Publícase desde 1948, aínda que hai un precedente no 46 que Leal Insua atribúe íntegro ao crego Pérez Barreiro. Desde 1960 só se publicou intermitentemente ata consolidarse neste século. Eu creo que é unha maravilla. Nos primeiros números participan as grandes plumas vivarienses da época, entre outros Tona Petri, Canosa, Leal Insua, Chao Espina, Cal Pardo. A don Antonio Prados Ledesma aínda tuven a sorte de disfrutalo eu en quinto de primaria no grupo Pastor Díaz. Cuánta sed en los labios, cuánta herida, cuánta sed de holocaustos e de amores, cuánta sed, cuánta angustia, cuántas flores, de púrpura en tu frente dolorida. Tamén os comezos da gran poetisa da Semana Santa de Viveiro e futura académica Luz Pozo Garza. Hay el dolor sin regreso, dolor de Semana Santa. Por las calles de Vivero, toda la ciudad parece sentir ternura de huerto. Deixou no dito Filgueira Valverde. Viveiro é terra de moitos e grandes poetas, sempre tan fiéis ao seu chan nativo. E as fotografías, que eu lles dou moito valor. Haberá quen non lea todo o que trae pregón, pero seguro que ninguén perde as fotos, sobre todo as antigas. En 2023, Emilio Insua salientou o patrimonio literario xerado pola Semana Santa, nomeadamente o recollido nestas revistas, e considerouno merecente dunha edición monográfica extensa. Eu súmome á idea, Emilio, e engado que non sei o que estás esperando. Pero a parte da literatura vanme permitir que me pare un anaco, por razóns persoais, en alguén que ten certa relevancia na historia da nosa Semana Maior e que vexo un pouco esquecido. Antonio Bonet, cartaxeneiro que botou uns poucos anos en Viveiro mentres traballou de director técnico en Barro Chavín. Nese tempo integrouse ata o punto de ser vicehermano maior perpetuo da Confraría da Piedade. En 1952 escribía en pregón: por mi solera de procesionista, siempre que he pasado la Semana Santa ausente de mi pueblo, he añorado grandemente sus procesiones, con su lujo, su orgía de flores y luz, su ambiente, su encanto especial. Y era muy frecuente que estas ausencias tuvieran lugar en puntos donde las procesiones de la pasión no tienen arraigo. Por eso sentí alegría y sorpresa al encontrarme aquí en Vivero con una Semana Santa tradicional y emotiva, plena de vigor y personalidad, que la hacen ser la mejor de toda Galicia y con méritos para destacar en la variada gama de las Semanas Santas españolas. Son palabras dun activista veterano da potente Semana Santa de Cartaxena.
Pero Bonet foi, ademais, o impulsor e proxectista da primeira iluminación eléctrica das procesións. Teño entendido que dibuixou o proxecto na tenda de Nemesiño nun papel de envolver. En 1953 volví a escribir en pregón, pero en vez de falar do amor á Virxe ou da pasión de Cristo como en outras ocasións, esténdese sobre condutores, pilas secas, baterías de acumuladores, elementos chumbo-chumbo, ferro-níquel ou enganches de dobre cable. E a min produciume tenrura lelo. Produciume tenrura porque, aínda que por razóns cronolóxicas obvias eu non coñecín personalmente o enxeñeiro Bonet, sí que coñecín ben e durante moitos anos o seu sucesor na dirección técnica da fábrica de Chavín, porque foi meu pai. E parece que os escollese para o posto, porque, como no señor Bonet, tamén en meu pai convivían de xeito completamente natural a devoción polo Sagrado Corazón de Xesús de Valcarría e a paixón polos grupos cónicos ou as engranaxes helicoidais. Aos pregóns de papel ou pregoados engadiuse xa neste século o programa Adral de difusión cultural, unha boa idea ben desenvolvida ano tras ano. En 1986, Xosé Luis Moar foi dos poucos pregoeiros, o único, que se ocuparon do grande impacto da Semana Santa de Viveiro. Estes 40 anos o mundo da comunicación cambiou moito, e non só pola internet ou pola presencia das redes. Interésame precisamente en 1986 porque ese é o primeiro ano no que a recén creada Televisión de Galicia acudiu á Semana Santa, e eu xa estaba. Da procesión dos coladiños son as imaxes máis antigas que guardamos no arquivo. A partir de aí a TVG penso que non faltou nunca. E desde os 90 con frecuentes transmisións en directo. Agora é máis doado, pero daquela supoñía un esforzo considerable. Nada de satélite, o sinal había que sacalo pola gallidoira. Desprazábanse máis de 25 profesionais desde Santiago durante días. Cámaras, montadores de vídeo, realización, mesturadores, controles de cámara, iluminadores, ata xente de maquillaxe. A produción sempre a cargo do chilindrín Xosé Hilario Pino. E como comentaristas da tele, os finados Orriol e o Pai Sorna. E o máis importante, os comentaristas locais. Especialmente, que me perdonen outros, Antonio Rivera, Fernandillo, unha enciclopedia da Semana Santa vivariense a quen ainda lembran compañeiros que facían as transmisións e que lles pode contar mellor que a min como era todo aquilo, como se facía todo aquilo. Vamos a ver. Ben, nun ano declarado como ano oteriano polo Parlamento Galego, parece inevitable preguntarse como puido degenerar tanto a Semana Santa de Viveiro para caer desde Otero Pedrallo ata min, do patriarca das letras galegas a José Ángel da Seara. Pois é enganoso, e non só non degenerou, senón que foi a máis e ata mellorou en moitos aspectos. Os 800 anos de historia están moi contados. Contaron a polo miúdo outros antes e con máis coñecemento que a min. Neste foro, especialmente os pregoeiros cronistas, en 1981 Modesto Pérez, en 2011 Carlos Nuevo Calvo, que ademais de ilustrarnos cunha chea de feitos e datos, contextualizou perfectamente os acontecementos de cada época. Desde os seminais mendicantes franciscanos e dominicos que puxeron as primeiras pedras no século XIII. No seu incidentado pregón de 1977, Manuel Fraga tamén enfrontou o tema. E chamou a atención que se refería constantemente aos frades dominicanos. Comprobei que tanto dominico como dominicano son expresións correctas para nos referir á orde de predicadores. Pero claro, visto hoxe, falar en 1977 da impronta dos dominicanos en Viveiro semella cousa dun visionario. Fraga pronuncia o pregón un ano despois de ser ministro da Gobernación no goberno Arias e 12 anos antes de ser presidente da Xunta, pero xa estaba aí o Fraga ao que tantos discursos lle teño escoitado décadas despois por razón do meu oficio. Nun momento dado, vense tan arriba
que pide que en España non saian á rúa únicamente as grandes obras da imaxinería religiosa, senón tamén os grandes cadros religiosos de artistas como Velázquez, Greco ou Rivera. 8 séculos de historia, pero na configuración da Semana Santa que coñecemos hoxe, destacan dous grandes momentos, no 20, os anos 40 e 50, e a década dos 80 e seguintes. Como non vou falar de historia senón do vivido, vou comentar algo sobre estes últimos. Xa o fixo o meu amigo Perfecto para Par en 2017, cun pregón case que monográfico, el que o viviu como protagonista. Moitos de vostedes lembrarán o bar La Cepa, Vinos e Tapas, en Fernández Vitorio. Desde o BUP ata rematar na universidade, eu adoitaba botar ali unha man remunerada nas festas de agosto e ás veces tamén por estas datas. Iso permitiume ser testemunha presencial do momento en que a xefa, Carmiña, lle comunicou ao persoal: este é o último Venres Santo que non ofrecemos tapas de carne. Se as pide tanta xente, haberá que poñelas. Por que conto isto? Pois porque a última explosión da nosa Semana Santa desenvolvese nun ambiente cultural no que os usos religiosos anteriores estaban desaparecendo. Os valentes impulsores dos anos 40, a partir da creación da Confraría da Piedade, tiveron que tirar para diante en condicións materiais moi precarias, nun momento que alguén chamou os anos da fame, en un contorno aínda convulso tras unha guerra dramática e vergoñenta. Emilio Casariego, un pouco maior que a min, pero máis ou menos de miña xeración, homenaxeou desde este atril a xeración dos nosos pais, a dos nenos e nenas e mozos e mozas da posguerra. Eu directamente considero a mellor da historia de España. Pero na década dos 40 e 50, a religión e os actos religiosos eran o que chamaríamos hoxe trending, ou mainstream. Eran tendencia. Semana Santa, ese sintagma, evocaba días sen ocio, sen cine, sen apenas hostalería, con obrigada programación de contido religioso en radios e televisión, recollemento en sentido literal. Nos anos 70 e 80 a situación é a contraria. Boas condicións materiais, pero xa nin a religión nin os actos religiosos ían cos usos culturais dominantes. Fernando Güemes dixo no pregón de 1990: a nadie extraña ya que cuando va a morir Dios la gente esté de vacaciones. España deixará de ser un Estado confesional para ser un Estado oficialmente aconfesional, na práctica máis ou menos laico. Levas escrito moito sobre ese proceso. A pregoeira de 2013, a profesora Carme García Martín, é unha experta na cuestión e non tratou o asunto no pregón, precisamente. Pero explica isto moi ben desde un punto de vista xurídico nun libro titulado La religión en el espacio público. Creo que para que a Semana Santa vivariense vivise un novo pulo, sen contar co vento na popa dos usos culturais, máis ben a contracorrente deses usos, influíron algúns outros factores. E con máis ou menos tino, vou intentar explicarme a través de outra obriga que sei que temos os pregoeiros vivarienses, a de contar a nosa relación persoal coa Semana Santa. Emilio Insua presumiu aquí de que el naceu un xoves santo pola tarde. Pois eu non son menos. Nacín en Viveiro un sábado santo pola mañá. Sábado santo, non sábado de gloria. Porque para nacer sona moito mellor sábado de gloria. Pero non hai moito entereime de que a reforma litúrxica acometida por Pío XII en 1951 suprimiu a denominación popular sábado de gloria, optando por sábado santo. Parece que como consecuencia do retraso da vixilia pascual á noite. En fin. O caso é que podo fachendear de nacer en Viveiro durante o triduo pascual, pero non podo fachendear de vivencias infantís da Semana Santa nas rúas e prazas do casco. Polo menos non como os outros pregoeiros da miña xeración. É que eu non son un neno do casco, nin tan sequera da vila. Eu tiven a enorme fortuna de ser un neno de Chavín. E ás veces penso que xa nunca vou ser outra cousa.
Desde moi novo, vin á escola ao Grupo Pastor Díaz, o que me permitiu convivir cos rapaces e rapazas da miña idade que si eran da vila. Pero de Viveiro e de Pícaro o máis atrás que chego a lembrar da Semana Santa é a procesión da Paixón pola travesía vista desde a galería de Manolo Vázquez, tío de meu pai. Tamén algunha misa de Domingo de Ramos en San Francisco, onde causaba gran asombro o tamaño dos loureiros que se bendicían, e que en Chavín chamaríamos garabullos. Con isto non quero dicir que non vivise a Semana Santa. Fillo de pai e mai practicantes rigorosos, nos anos da nenez, a meu irmán Carlos e máis a min, leváronos a todo, máis á liturgia propiamente dita que aos actos nas rúas, algunhas veces nas entrañables igrexas do Val do Landro. Eso sí, podo presumir e presumo de que o cadro de San Francisco que preside unha das paredes da capela da Terceira Orde pintou no meu avó de Mondoñedo por encargo de miña avó Isabel, devota franciscana. A obra foi para onde está agora sendo ministra María José Penso, a quen tanto voto hoxe de menos aquí. A ela e a outros queridos e queridas membros dos Bos e Xenerosos. A miña primeira participación directa importante na Semana Santa non ocorre ata 1977, cando xa era un adolescente que vivía na vila. Perfecto para Parra escribiu un multicitado artigo en Pregón en 2003, no que conta como se pagaba e como se foi deixando de pagar por levar santos a partir dunha folga de elevadores do ano 73. Pois en 1977 seguían os programas. Adolescente típicamente vivariense, o Venres Santo dese ano pola tarde andaba eu polo atrio de Santa María, medio aboiado, e supoño que comendo pipas, cando saíron da igrexa varias persoas moi alteradas. Nenos, hai 600 pesetas por levar o santo enterro. A mí non houve que insistirme. 600 pesetas do 77. Dentro do templo, crise. Non daban xuntado xente para sacar o santo. Sempre vou acordar do popular Boura Boura, repetindo unha e outra vez, como se fora en bucle: Don Antonio, se é por cartos, Boura ten cartos. Coa colla incompleta, formada por mercenarios, moitos imberbes, finalmente o Cristo xacente saiu e procesionou con bastante dignidade. Tempo despois pagáronme. E cheguei á casa eufórico. Ali estaba a miña mãe cosendo ao pé dunha fiestra que dá á ría. A conversa transcorreu máis ou menos literalmente nestes termos: Mamá, me pagaron 600 pesetas por llevar al santo entierro. ¿Qué? ¿Que me pagaron 600 pesetas por llevar el santo entierro? ¿Qué dices? ¿Que cobraste por llevar un santo? 600 pesetas, el santo entierro. Pues ya estás devolviendo ese dinero. ¿Cómo? Pues ya estás ¿Cómo? ¿Que ya estás devolviendo ese dinero? Bueno, pues me lo das tú. No. Devuelves el dinero y además no te lo voy a dar yo. Cobrar por ayudar en la procesión, ¿a quién se le ocurre? Por suposto, devolvín aquelas 600 pesetas como xa me vía, coas que xa me vía como o máis solvente do instituto. Polo menos de segundo D. Como é sabido, nos anos seguintes foise deixando de cobrar. Eu mesmo fun un daqueles levadores da piedade dos que fala perfecto, que reforzaban outros pasos cando facía falla. A explosión demográfica dos 60 encheu Viveiro de mozos e mozas como a nunca antes nos anos 80 e 90, e había man de obra de sobra. Xa dixo aquí o meu veciño do 10º, Eduardo Lorenzo, que levar un santo non é un sacrificio, é un luxo. Pero iso non é o que me interesa agora do episodio de terapia de choque con miña mãe. Cobrar por axudar na procesión, a quen se lle ocorre. É que historia, tradición e implicación das institucións non abondan.
unha Semana Santa como a de Viveiro non é viable sen algo máis. Tertuliano, un filósofo paleocristiano, xa aclarou, alá polo século III ou por aí, xa aclarou que o propio Cristo denominouse a sí mesmo a verdade, non o costume. Trátase dun factor intangible. Eu creo que se lle quitamos o sentimento, por que non dicilo, a fe, se non a temos en conta, polo menos no núcleo da celebración, unha Semana Santa como a de Viveiro non se entende, por moito apoio material e moita promoción que se lle dea. É verdade que colaboran crentes, non crentes e dubidosos, pero se se paganizase de todo, perdería a autenticidade. E, na miña opinión, esmorecería. O recentemente falecido filósofo alemán Jürgen Habermas, posiblemente o máis influente dos últimos 50 anos, un home que con Max Weber declaraba non ter oído musical para a religión, deixounos aquela idea de que con independencia de que creamos máis, creamos menos ou non creamos nada, comillas, nun mundo pos-secular non podemos actuar tan facilmente como se Deus non existise. Dixo isto en 2004, na Universidade Católica de Baviera, no transcurso do seu celebérrimo debate sobre secularización e religión co daquela cardeal Joseph Ratzinger, alguén que podría estar no seu antípode ideolóxico, ou non tanto. Desde logo, en Viveiro, a pos-secularización non lle afectou a posta en escena da Semana Santa, aínda a animou. Outra vez, Semana Santa, ese sintagma. Sexa cal sexa o discurso, xa non evoca o que dicía antes, recollemento en sentido literal, nin nada que se lle parece. Pasouse dos ritos vellos da liturxia de contido máis propiamente religioso ás procesións novas, certamente máis secularizadas, máis espectaculares pero igual de auténticas. Abonda con ver a procesión da Pasión do venres pola noite. Desfilan máis de 1.500 persoas, o 10% da poboación total do concello. Non sei se haberá outra procesión en España que se achegue a esa porcentaxe. A citadísima frase do crego Fernando Ferreiro, unha Semana Santa grande nunha cidade pequena, quedou obsoleta. Hoxe parece máis axeitado dicir unha Semana Santa enorme nunha cidade pequena. Isto ten que ver coa tradición, coa promoción, co sentimento da xente, ou a fe, e tamén co sentido de pertenza. Moitos pregoeiros salientaron ese valor da Semana Maior respecto do sentido de pertenza dos vivarienses, do lexendario sentido de pertenza dos vivarienses. Eu voulle chamar arraigo. É algo no que me gustaría estenderme, porque é un tema que me interesa. O que pasa é que hai só 2 anos o catedrático de Psiquiatría Celso Arango converteu o seu pregón aquí nun auténtico ensaio académico de altura sobre o tema. Ademais, cun título dos que nos gustan aos jornalistas, Semana Santa e Saúde Mental. Deixounos pouco que dicir aos demais. E foi algo máis aló do estrictamente psiquiátrico ou individual. Citou o libro de Emil Durkheim, O suicidio, que se nos presentaba na bella Facultade de Ciencias Políticas da Complutense como pioneiro da socioloxía moderna. Ou un traballo de Harvard, máis recente, que demostraba a utilidade da religión á hora de cohesionar as comunidades. No fondo, nada que non adiantara xa o gran Alexis de Tocqueville no primeiro terzo do século XIX no seu Democracia en América. Seguro que lembran a campaña da Xunta de Confrarías de 2018, descúbrela, eu viña en inglés, pero non me acordo como era. Estaba encabezada por unha foto, como non de Xesubís Moar, na que se ven 2 nenos vestidos de franciscanos mirando polo burato da pechadura da porta de Santa María. Magnífica, creo que das mellores que se fixeron. No domicilio familiar de Viveiro temos esa foto marcada, pero non por ser magnífica, senón porque os nenos que miran pola pechadura son os meus sobriños Pablo, fillo de Luís, e Mateo, fillo de Mabel. Medraron e o ano pasado debutaron como levadores 15 añeiros no San Pedro. Como tamén son levadores xa máis veteranos miña filla Carmen e o meu sobrinho Íñigo. Por certo que van todos nas varas de atrás.
Non como Pablo Luis e Maseu, que sempre nos tocou ir na parte de diante. A estirpe mellora, polo menos físicamente. Conto isto non por presumir, que tamén por presumir, senón porque ningún deles vive aquí, nin estivo nunca escolarizado aquí. E porén, cando chegan estas datas, corren a Viveiro. Como estou certo de que isto pasa en moitas outras casas, creo que pode ser un bo corolario doméstico á teoría do Dr. Arango sobre a función integradora da Semana Santa vivariense, do seu valor para nos dotaren de sentido de pertenza, de arraigo. Dese arraigo que fomenta e reforza a Semana Santa en todos os que somos de aquí, máis aló dos sexos, das idades, das parroquias, dos oficios ou da clase social ou condición social de cada quen. Isto máis ou menos todo cando tiña previsto dicir, pero voume permitir eu o luxo de acabar lendo uns versos, que é algo que polo que vin adoita facerse moito nos pregóns. O autor é o premio Nobel Bob Dylan, que non é vivariense, pero para mí como se o fose. Porque eu sigo a pista desde hai moitos anos, desde que o escoitaba versionado polo coro de Doña Herminia na misa de 12 dos domingos en San Francisco. Titúlase In the Garden, no Horto, onde arranca o primeiro caso documentado de la falla judicial. Neste gospel, o voz de Dylan pregúntase se aquela noite en Getsemaní os que prenderon a Xesús saberían realmente o que estaban facendo. Pareceume caído para unha ocasión como esta. A ver, a traducción ao galego é miña. Cando foron prender no horto, sabían que era fillo de Deus, sabían que era o Señor. Oían como lle decía a Pedro, Pedro, carda a túa espada. Cando foron prender no horto, sabían. Cando lles falou na cidade, escoitaron. Nicodemo chegou de noite para que ninguén o vira e dixo, Mestre, dime por que o home debe renacer. Cando lles falou na cidade, escoitaron. Cando curou ao cego e ao tolleito, vírono. Cando dixo, toma o teu leito e vai para a casa, por que pensades mal? O que fai meu pai, podo facelo eu. Cando curou o cego e o tolleito, vírono. Falaron contra el, atrevéronse. A multitude quería facelo rei, poñer unha coroa sobre a súa cabeza. Por que se retirou ao lugar afastado? Falaron contra el, atrevéronse. Cando resucitou entre os mortos, creron. El dixo, concedeuseme todo o poder no ceo e na terra. Souberon aí e entón o que valía ese poder. Cando resucitou entre os mortos, creron. Bueno, pois agora sí que acabei. Só espero que este pregón meu non fose para vostedes o seu primeiro acto de penitencia da Semana de Pascua. Mais nada, moitas gracias pela paciencia. Bueno, gracias Anxo por este gran pregón. Non sei se foi o mejor cliché de todos os que hayamos escuchado, pero seguro que foi o que máis me reí. A continuación, a Xunta de Cofradías le impondrá la medalla de honor de la Semana Santa de Viveiro a don Anxo Rodríguez Méndez, como pregonero del año 2026. Dos aspirantes de la Real Hermandad de las 7 Palabras nos acercan la medalla. Queremos transmitir nuestra más sincera enhorabuena a esta hermandad, pues este año está de aniversario, cumple 75 años.
A continuación, y tras la apertura oficial de esta Semana Santa con el magnífico pregón realizado por José Rodríguez, nos dirigirán las palabras el director de Turismo de Galicia, don José Manuel Merelles Noemí. Moitas grazas, presidente. A verdad que non ten a oportunidade tan acotío de escoitar pregóns deste nivel, e a verdad que eu quero felicitar o pregoeiro que, como bo xornalista, está moi ben documentado, e para alguén que non é de Viveiro, pois foi quen de poder transmitir todo o que supón esa Semana Santa de Viveiro, esta Semana Santa internacional que tanto éxito ten no propio Viveiro e tamén no exterior, no resto de Galicia. É unha Semana Santa que ten interés nacional e, por suposto, tamén internacional. A alcaldesa, o obispo, o presidente da Xunta de Confradías, pregoeiro, señor Basoa, moitas grazas por convidarme hoxe a ser partícipe deste pregón da Semana Santa de Viveiro, unha celebración que acadou a consideración de festa de interese turístico internacional, sen dúbida impulsada pola súa longa tradición ou polo seu valor patrimonial e artístico, pero tamén polo coidado e o traballo de todas as persoas implicadas, tanto na súa programación como no seu desenvolvemento, e pola emoción e a espiritualidade coa que se viven estes días e que saben transmitir a quen os visita. Nos últimos anos, agora como director de Turismo de Galicia, estou tendo a posibilidade de coñecer desde dentro a liturxia e a organización das Semanas Santas. Vin procesións solemnes e silenciosas, pasos de imaxinería que fan deter o alento, músicas que se clavan no peito como unha espiña, e sempre que me falan da Semana Santa de Viveiro, na que tamén terei a oportunidade de participar, veñen as palabras de quen a viviu e non a pode describir sen que lle brille a ollada. E iso é algo que non ten prezo e que dá a autenticidade que vos identifica. Desde Turismo de Galicia, o noso traballo non é só promover o destino, é tamén ser guardiáns e altavoces do que Galicia ten de único e irrepetible. E precisamente a Semana de Viveiro é todo iso. Algo único, algo que non se replica en ningún outro lugar do mundo, con esa mesma combinación de pedra, mar, fe e comunidade. Parte do éxito desta Semana Santa é saber combinar a programación litúrxica tradicional con outras actividades a través das que dar continuidade á celebración. Como todos saben, procesións, pasos, viacrucis e tamborradas alternan estas jornadas en Viveiro con concertos e charlas nun calendario que atrae tanto a poboación de maior idade como a máis nova. É algo moi importante que hai que ter en conta, mantendo sempre o mesmo espírito de séculos atrás, no que o recollemento e a emoción conviven co ocio e o gozo de días de descanso. E sen dúbida, esta componente de patrimonio material e inmaterial é a que consegue espertar o sentimento de persoas tanto crentes como non religiosas que se achegan a coñecer a tradición. Unha tradición que impregna o ambiente de emoción que conmove a todos os presentes. Estas son xornadas que se viven desde unha dobre perspectiva, a reflexión interna e a experiencia compartida. A experiencia compartida daquelas persoas que, durante longas xornadas previas, preparan os pasos e ensaian os percorridos, cargando logo nas súas costas coas figuras nun camiñar irmandado. Pero tamén a experiencia compartida das persoas que por primeira vez procesionan no Santo Enterro ou no Encontro, cada quen co seu propio calvario, e nese camiñar entre tanta xente atopan unha satisfacción case mística que enriquece a propia existencia. Quero destacar que persoalmente tamén me enorgullece a experiencia da xente máis nova, que se sente atraída por esta tradición e o que é máis importante, aseguran a continuidade das costumes e tradicións dos seus devanceiros. Gustaríame facer mención tamén ás persoas maiores que desde as fiestas das súas casas ou soportais asisten, como fixeran durante tantos anos,
aos pasos que percorren a cidade. Con todo isto, o proverbial recollemento destas datas, o cuidado polo patrimonio e as tradicións compartidas, conseguiron trascender a religiosidade para apelar a unha espiritualidade común. Unha emoción que conmove a todo tipo de persoas e que está hoxe máis presente que nunca aquí, nesta historia compartida de séculos que se volve a celebrar cada ano en Viveiro. E teño que dicir de novo que me sinto especialmente orgulloso e partícipe desta realidade. Demos pois hoxe o primeiro paso cara unha nova celebración desta experiencia única, desta cita común que, desde hai centos de anos, maravilla e emociona a quen ten o placer de vivir. Por iso, esta noite quero lanzar un convite a todos os que están lonxe a que veñan a Viveiro esta Semana Santa, non só como turistas que observan desde fora, senón como persoas que se deixan levar pola corrente dos viveirenses que a viven con tanta intensidade. Animamos a que camiñen polas súas rúas ao caer a tarde, a que escoiten o silencio entre os pasos das procesións, a que deixen que a luz dos cirios lles ilumine e que o olor do recendo incienso lles acompañe durante días. Estou seguro de que Viveiro agarda a todas estas persoas cos brazos abertos, coa súa xente acolledora que sabe que a hospitalidade é un xeito de ser. Por iso, tamén a vós viveirenses, desde a Xunta de Galicia, queremos agradecervos coidar esta celebración con tanto mimo e con tanta entrega. Grazas ás confrarías, ás familias que transmiten esta tradición de xeración en xeración, ás persoas que cosen traxes, que cargan pasos, que tocan instrumentos e que rezan con convicción. Sen vós non sería posible. Moitas grazas. Gracias, José Manuel. A continuación tiene la palabra el señor obispo de Diócesis de Mondoñedo y Ferrol, don Fernando García Cadiñanos. Buenas tardes a todos, un saludo cariñoso y cercano a todos y cada uno de vosotros que nos hemos dado cita en este maravilloso teatro. Para mí es la primera vez que vengo en este momento del pregón, no porque no lo quiera hacer, sino porque las obligaciones pues, del cargo me impiden estar todavía bilocado en algunos sitios, gracias a Dios. A estas horas está siendo también el pregón en Mondoñedo y normalmente pues suelo acudir al pregón que tiene lugar en la Catedral de Mondoñedo, pero me alegra mucho haber podido escuchar el pregón de José Ángel y compartir con vosotros pues este inicio de la Semana Santa en esta localidad en la que habitualmente pues suelo participar y me suelo pues unir fundamentalmente en esos actos populares, de esa piedad popular que son pues nuestros desfiles procesionales. Si Dios quiere este año, pues después de haber participado cuando me mandan y donde me mandan en las diferentes cofradías cada año para que no se enfaden entre ellas, ¿verdad? Solemos llegar a un consenso que podría ser ejemplo también para nuestros políticos de consenso de dónde tengo que ir y lo que tengo que hacer en cada momento. Pues este año participaré toda la mañana del Viernes Santo, tanto en la procesión del encuentro como en el sermón de las 7 palabras, para luego pues, poder estar por la tarde en otros lugares de la diócesis. Bueno, lo primero que se me ocurre es que, bueno, yo no conocía lógicamente la Semana Santa de Viveiro, ¿verdad? Vengo de muy lejos de estas tierras, pero para mí ha sido un descubrimiento, ¿no? Porque el espíritu fundamentalmente franciscano, ese espíritu pues casi de autos sacramentales que se desarrollan y que se desenvuelven en nuestras calles, a través de la teatralidad, a través de la belleza, yo creo que toca mucho el corazón. A veces en la religión los clérigos hemos sido muy racionalistas y hemos querido pues, insistir mucho en la palabra y en la razón,
pero las cofradías y lo que es la piedad popular fundamentalmente tocan el sentimiento, tocan el alma, y de esta manera también nos acercan a Dios, nos acercan a aquel que es la belleza y aquel que es el amor por excelencia. Por eso lo que se me ocurre en esta tarde es fundamentalmente daros las gracias a las cofradías por vuestro trabajo, por vuestro esfuerzo, fundamentalmente en estos días, pero me consta que no solo en estos días, para que a través de la profusión de los 5 sentidos, porque al final en todas las procesiones se hacen presentes un poco todos los sentidos, ¿verdad? El olfato con el incienso, el oído con lo que significa las bandas de música, en definitiva con lo que es la belleza de la puesta en escena, pues las cofradías nos ayudan a descubrir el misterio que estos días celebramos, que no es otro sino una vida entregada de Jesucristo por nosotros, para que tengamos vida plena. Es la expresión del amor más grande que puede tener alguien por nosotros, que es dar la vida. Cuando damos la vida es cuando más estamos amando. Jesús ha dado la vida por nosotros y ha sido expresión de esa manera del amor que Dios nos tiene. Y vosotros sois, a través de los desfiles procesionales, como bien decía también en la presentación el presidente de la Junta de Cofradías, ese primer anuncio, ese anuncio en medio de la plaza pública de lo que Dios quiere para nosotros y con nosotros. Por eso daros las gracias a los que lleváis adelante toda esa obra que agradecemos, que admiramos, que reconocemos, que nos conmueve el alma y que es una manera también de acercarnos a Dios. Y junto a ese agradecimiento, invitaros a que os cuidéis, a que cuidéis también, como decía el pregonero, para que no muera nuestra Semana Santa, aquello que da sentido a todo eso, que no es otra cosa sino esa espiritualidad, esa trascendencia, esa adhesión a Jesucristo, para que realmente lo que expresamos a través de los signos lo vivamos de alguna manera en el corazón y lo queramos compartir con nuestros hermanos, con nuestros conciudadanos y con la muchísima gente que durante estos días, ¿verdad?, los 2 bordes de la carretera, contemplan lo que vuestros mayores, lo que vuestros padres os enseñaron y vosotros también queréis mostrar a las nuevas generaciones y a aquellos que estamos hoy con vosotros. Gracias por hacerlo partícipe, que cuidéis ese espíritu para que la Semana Santa de Viveiro no se pervierta y que todos juntos pasemos una feliz Semana Santa de encuentro personal, de pertenencia, como muy bien decía también el pregonero, de enraizamiento con lo que nos pertenece y también de descubrimiento de esa belleza y de ese amor que Dios nos regala. Gracias a todos. Gracias, don Fernando. A continuación nos dirige unas palabras a nuestra alcaldesa, doña Mariña Gueimú. Bueno, moi boas tardes, noites xa a todos e a todas. É para min un honor, un ano máis, estar aquí neste pregón. E máis con Anxo, que nos deleitou a todos con un pregón que seguro que ningún dos que estamos neste teatro esqueceremos en moito tempo. Este é un momento no que marca o inicio da nosa Semana Santa, dun tempo que forma parte non solamente do noso calendario, sino tamén das nosas vivencias, da nosa vida como viveirense, sobre todo. A Semana Santa sabemos que para nós é un sentimento, é unha tradición tamén, é a historia viva que se transmite sempre de xeración en xeración. É un esforzo silencioso de toda esta xente que vexo aquí diante, de todas as confrarías que durante todo o ano están a preparar o que nós queremos
ver, aparte de participar nestes actos, queremos ver esas magníficas procesións que cada ano son máis grandes e máis lúcidas. Grazas a todos eles, pois hoxe podemos presumir, ademais, de que temos unha celebración de recoñecemento, como ben decían antes os que me precederon, internacional. Pero neste sentido tamén é de xusticia apelar ás diferentes institucións, neste caso a Xunta de Galicia, que nos apoia, tamén a Deputación de Lugo e tamén desde o Concello facemos un esforzo moi importante para que esta Semana Santa, esta Xunta de Confrarías, pois poida organizar os actos de ano en ano. Xa temos, non sei como van a superar este ano, porque xa yo dixen a Pepe, é difícil de superar, pero seguro que o han de superar. Isto sigue medrando, seguro que seguirá medrando, pero ademais consolidándose, que é o que interesa, consolidarnos. Non podemos perder a perspectiva e tampouco podemos, a pesar de que hai moitos milleiros de persoas que se achegan a Viveiro atraídos por esta singularidade, por esa beleza, tanto do noso pobo como das nosas procesións, esta intensidade de celebracións. Insisto, non podemos perder a verdadeira esencia que ten a Semana Santa viveirense, que é a súa dimensión espiritual. Temos uns actos litúrxicos que debemos de nutrir, e dos que debemos de participar, e despois, como non, salir ás rúas, como ben nos gusta, para dar visibilidade a toda esa interiorización que temos como devotos, porque somos moi devotos, aparte de estar sempre moi ilusionados cada vez que se achega a Semana Santa. Quero agradecer, como non, a presenza de todos os que están e me acompañan aquí na mesa, que son o señor obispo, Anxo, por favor, Anxo, o presidente da Xunta de Confrarías, Pepe, que fa un traballo magnífico, o señor Merelles, o director xeral de turismo, e a Juan Basoa, o noso Juan, que se nos foi, non sei por qué, mandártelo aquí tamén, non desmerecer a ninguén, pero bueno, estaba moi ben aquí, señor obispo. Pero con isto provocar absolutamente nada. Pois ben, animo-vos a todos e a todas a vivir con paixón o que xa sabemos vivir, o que vivimos ano tras ano. E, por suposto, poñer o corazón, porque isto trátase diso, de corazón, de espírito e de fe, de moita fe. Así que teñamos fe e disfrutamos como se merece esta Semana Santa 2026. A continuación, el cierre musical deste acto correrá a cargo da soprano Patricia Rico, titulada Superior de Canto, que estará acompañada al piano por Javier Ares, doctor por la Universidad de Santiago de Compostela y catedrático de piano del Conservatorio Superior de Música de La Coruña. Agradecerles a toda su presencia e invitarles a que vivan y sientan nuestra pasión y acompañen nuestros pasos en Semana Santa, pues tal como nos recordó estos días el señor obispo, haciendo subir las palabras del Papa Francisco, es una forma de evangelizar. Muchas gracias. Boa tarde a todas e todos. É para nós unha honra, unha fonda emoción formar parte deste acto de inicio da Semana Santa de Viveiro, un tempo tan especial para esta cidade, no que a música, a fe e a tradición se entrelazan dun xeito único. O concerto que lles presentamos esta tarde está concibido como un espazo de recollimento, beleza e reflexión. A
través de 3 obras de grande carga espiritual, queremos acompañar este comezo de camiño cara aos días centrais da Semana Santa, convidándoos a deterse, escoitar e sentir. Abriremos o programa co Il Gesù do Requiem de Gabriel Fauré. Trátase dunha das páxinas máis coñecidas e queridas da música sacra, unha peza de profunda serenidade e dozura. Fauré afástase aquí do dramatismo habitual dos requiems para ofrecernos unha visión máis íntima e consoladora da morte, case como un canto de descanso e esperanza. O Il Gesù é unha pregaria sinxela, pura, que pide o descanso eterno cunha beleza que parece suspender o tempo. A continuación interpretaremos Repentir da Misa Solemne de Santa Cecilia de Charles Gounod. Esta obra representa un momento de introspección e arrepentimento, no que a música expresa a necesidade humana de reconciliación e perdón. Gounod, cunha linguaxe melódica, rica e expresiva, lévanos a un estado de profunda emoción, no que cada frase musical semella unha confesión íntima, un diálogo interior cheo de sinceridade. Pechará o programa Reve Infini Divini Estas, da obra La Pièce de Jules Massenet. Nesta área, a música elevase cara a unha dimensión case mística, Massenet crea unha atmosfera de ensoño, no que o sentimento religioso se transforma nunha experiencia de beleza e trascendencia. Unha peza que fala de luz, de contemplación e dunha paz que vai máis alá das palabras. Este percorrido musical que tenemos o placer de compartir con todos vostedes será interpretado pola soprano Patricia Rodríguez Rico e por mí mesmo, Javier Ares Espino. Para nós, estar aquí hoxe é tamén unha maneira de unirnos á tradición viva de Viveiro, aportando a nosa voz e a nosa emoción a este momento tan significativo. Agardamos que este concerto sexa para todos vostedes non só unha experiencia musical, senón tamén un instante de encontro persoal, de calma e de significado. Que estas músicas sirvan como preludio do que está por vir e que nos axuden a entrar con sensibilidade e respecto no espírito da Semana Santa. Moitas grazas pola súa presenza e pola súa escoita.